iniciativa? Bueno, a verdade non entendemos a prevención da señora Presas. Nos pensamos que non hai que esperar a ver que pasa. Pensamos que eso que está facendo o Partido Popular, esperar a ver que pasa, o Partido Popular en Galicia. Por que? Porque o plan industrial está parado, parece que non lles preocupa, que están a ver que pasa, a ver que pasa. Pois non, hai que actuar, hai que estar. E pensamos que hai que ir tomando posicións. Hai, por exemplo, no plantexamento que preguntábamos outro día ao director xeral do IGAPE, claro, non supo contestar nada porque non sabe que está a pasar ali, de por que non se estaba a avanzar e por que non se tiñan en conta, por exemplo, os informes medioambientais e urbanísticos do Concello de Ferrol, que parece ser que Navantia pues non os lee, para verdadeiramente que non se retrase todo o desenvolvemento do dique seco cuberto que é necesario. E pensamos que hai que, sobre todo no caso dunha empresa pública, tampouco entendemos a súa prevención de que esta iniciativa poda dar pé a amortización de postos, cando decimos todo o contrario. Decimos todo o contrario, decimos el mantenimento como mínimos dos mismos postos de traballo e, ademais, con un nivel de solapamento que implicará, evidentemente, durante un tempo, un incremento temporal moi importante de postos de traballo. Non sabemos de onde saca que isto pode dar pé a amortización cando decimos todo o contrario. Despois, señor, bueno, señor Losada, pues, todo o que dixo máis ou menos coincide ca nosa posición. A verdade que escoitar ao señor Tellado falar de soberbia e sectarismo, vou a deixarlo en que é verdadeiramente curioso por ser educado. É curioso. Despois, ademais, sigue ca súa demagoxia habitual. Di que nos denostamos a industria auxiliar. Non, señor Tellado, nos coñecemos moi ben o nivel da industria auxiliar, pero parece que non nin leu nin escoitou o que eu dixen. O que é evidente, e é evidente, e máis na industria 4.0, o que non pode ser é que a industria auxiliar deixe de ser a industria auxiliar e pese a ser todo o desenvolvemento industrial dentro dunha factoría 4.0. Eso non é posible. A industria auxiliar ten que ser auxiliar. Ten que ser auxiliar, efectivamente, para picos, para traballos especializados que non son continuados, pero a inmensa maioría do persoal ten que ser fixo, con un nivel tecnolóxico adecuado aos procesos que son moito máis complexos e ten que ser moito máis coordinados. Entón, nos non denostamos a industria auxiliar. O que decimos é que a industria auxiliar ten que ser eso, industria auxiliar. Despois, me fala de que, porque claro, vostedes, o que dicen na exposición, cando hai alguna noticia positiva, é gracias a vostedes, cando hai noticias negativas, non se sabe de quen é a culpa. Fala da creación de postos de traballo. Efectivamente, se fixeron, nos nunca negamos a realidade dos floteis, pero vostedes dixeron que os floteis... No, nos non. Nos. Non dialoguen, non dialoguen, por favor. No, señorías. No, no, no. Atención. Hombres. Non dialoguen. O que é se está fora de tempo, vaya rematando, señor Casal. Que o que vostedes anunciaron non tiña, o que vostedes anunciaron non tiña nada que ver ca realidade. Eso sí que o dixemos. Claro que dixemos que o que vostedes anunciaron e que publicou unha portada de Galicia non ten nada que ver ca realidade. Señor Tellado, por favor, por favor. Os non flotéis, efectivamente, os floteis. Deixe rematar que xa está fora de tempo, señor Casal, le ten que rematar. Vostedes dixeron que os floteis iban a dar 3.000 postos de traballo. Sabe cantos foron? Sabe cantos foron realmente? 300 postos de traballo. 300. Xa que vostede coñece tamén Ferrol, vaya ali e fale cos traballadores. Os xa que...